Imos xa con ese suceso tan chamativo e crecente. A Garda Civil investiga un intento de roubo a un banco desa localidade cun artefacto explosivo realizado cunha bombona de butano. Os TEDx desprazáronse ata a sucursal e protexeron a zona despois de que os veciños deran a voz de alarma. Non chegou a producirse explosión ningunha, a investigación está aberta. Sucedeu de madrugada. Varios veciños de Crecente alertaron aos servizos de emerxencia de que poderían estar intentando atracar un banco da localidade. Relataron que no exterior da sucursal varias persoas colocaran unha bombona de butano conectada con cables ao caixeiro automático da entidade co obxectivo de facelo estoupar. Ata o lugar desprazáronse axentes da Garda Civil que precintaron a zona por seguridade ata a chegada dos TEDx, os técnicos especialistas na desactivación de explosivos que revisaron o artefacto por se houber algún mecanismo perigoso. Pouca información oficial trascendeu sobre este caso, pero a Garda Civil confirmou que non se produciu ningunha explosión. Os presuntos autores dos feitos deixaron a bombona no exterior do banco e fuxiron cando se percataron de que foran sorprendidos polos veciños, que os espertaron alertados coa presenza dos corpos e forzas de seguridade na zona. No dispositivo tamén colaboraron os bombeiros de Ponteareas que procederon á medición e ventilación dos gases da oficina bancaria e a Policía Xudicial que tomou pegadas no lugar. A Garda Civil busca os presuntos autores deste intento de roubo e mantén aberta unha investigación.